Bos días a todos e a todas. Vamos a dar comezo ao pleno extraordinario de 6 de febreiro. De acordo co establecido no artigo 130.4 do Regulamento Orgánico Municipal, informo ao público asistente de que a sesión ten carácter público e vaise proceder á súa gravación e difusión para xerar coñecemento de ciudadanía dos asuntos tratados nela. As persoas asistentes como público á sesión o fan libremente, enténdese que dan o seu consentimento á gravación e difusión das opinións e imaxes que delas se obteñan. Por favor, manteñan os seus móviles en silencio. Neste pleno extraordinario temos un único punto, que é proposta relativa á aprobación do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos Cos Plus 2026. O asunto ditaminouse desfavorablemente pola Comisión Informativa de Seguridade, Urbanismo, Obras, Servicios e Medio Ambiente en sesión extraordinaria urxente de data 3 de febreiro de 2026. Votaron a favor da proposta os tres concelleiros do PP, en contra, seis, abstivo Unión por Cambre e as razones non escritas as pediron os concelleiros tres concelleiros do PSdeG, PSOE, BNG e da Alternativa aos Vecinos. Gracias, señor concelleiro. Hai unha moción. Hai unha emenda. Ai, perdón, hai unha emenda. Pero primeiro a proposta, sí, claro. Ah, bueno, pero menciono despois, cando queira. Bien, bueno, buenos días a todos. Primero quería poner un poco en antecedentes. Ahora mismo no hay aquí ningún vecino, pero por si acaso nos está viendo alguno o lo ve posteriormente. Al final, estos planes de obras de la Diputación que van aprobando todos los años en varios momentos, tienen como única finalidad bueno, poner a disposición de los concellos dinero para que puedan reforzar servicios, obras, pagar facturas. En este caso, en el plan de obras y servicios de la Diputación para este 2026, a Cambre le correspondían 1.177.969,38 euros distribuidos en dos partidas, en dos achegas, que a raíz bueno, de la situación que está este ayuntamiento en cuanto a falta de tiempo, escasez de personal y de recursos, y que actualmente no tenemos en vigor un contrato con una empresa redactora de proyectos, pues en función de esto, este gobierno ha decidido presentar una serie de proyectos que se van a exponer ahora al resto de la corporación, que ya lo comentamos el otro día en comisiones, y a los vecinos. En este caso sería una primera achega que comprendería la reforma integral de la Plaza Fernando Buesa en el Temple, así como la mejora funcional del Paseo de los Templarios. Estos dos proyectos son proyectos recuperados que en su momento no se pudieron ejecutar por los motivos que fueran, y nos pareció prudente y necesario recuperarlos, actualizarlos y que estas inversiones se produzcan, estas obras se produzcan, que llevan muchos años los vecinos demandando. Un segundo lote sería, una segunda partida, serían 579.000 euros, con 579.085 euros con 82 céntimos, en un lote de 17 caminos distribuidos por varias parroquias en Alceiz, Sigrás, Cecebre, Cambre, Santa María de Vigo, Cela, Bresolema y San Lorenzo, completando todos los proyectos necesarios para ese 1.177.000 euros, o bueno, 1.170.000 euros en este caso. Aparte de esto, el ayuntamiento tiene la posibilidad de presentar, pues, un plan complementario, una obra o varias obras o varios proyectos alternativos para completar ese post complementario, que después, en el mes de junio, la Diputación comunicará a los ayuntamientos cuáles son las cantidades exactas que les corresponderían y poder presentar o ese proyecto, continuar con ese proyecto aprobado en este post complementario, o presentar otros proyectos nuevos sustituyéndolos. En este caso, el ayuntamiento ha, bueno, el gobierno ha decidido recuperar un proyecto que ya habíamos presentado en su momento, que era acondicionar un local municipal en La Barcana con destino a archivo municipal, por un importe de 333.462,13 euros, como aportación del ayuntamiento a este plan complementario, a este proyecto, para cubrir esa obligación, ese trámite. Ante la necesidad. de, De cubrir y de completar todos estos trámites, estas son las propuestas que desde este gobierno se ha decidido presentar atendiendo a criterios prácticos de tiempo y de personal. En cuanto a los proyectos presentados, bueno, fuimos comentando ya desde el mes de octubre en reuniones que fuimos teniendo con los diferentes grupos municipales, tanto por el tema presupuesto para iniciar su elaboración, como invitarles a aportar ideas, propuestas o peticiones que tuvieran de cara a los POS que iban a venir ahora en diciembre y en enero, si tenían alguna propuesta, petición o idea concreta que poder realizar. Los diversos grupos municipales fueron haciendo sus aportaciones e Unión por Cambre presentó un escrito, en concreto el 12 de noviembre de 2025, donde hacía referencia que lo más prudente, lo más práctico, era recuperar proyectos que en su momento, pues, no pudieron ser ejecutados, y recuperarlos, actualizarlos, en especial referencia a la obra de la Plaza Fernando Buesa. Algo con lo que estamos totalmente de acuerdo, nos parecía muy sensato esa petición, y además es la más práctica en las circunstancias en las que estamos, y así se hizo, revisar cuáles habían sido los proyectos que se habían solicitado la reinversión, que en su momento no se pudieron ejecutar. Algunos se presentaron el POS de diciembre, como fueron las pistas del Temple y de Cecebre, o los accesos al Lendoiro Bartal. Y ahora para este POS de enero se ha recuperado de proyectos como el de la Plaza Fernando Buesa o el de los Paseos de los Templarios, la fase 1. Otros grupos municipales, como por ejemplo Alternativa dos Veciños, presentó sus propuestas en un correo, la mayoría estamos perfectamente de acuerdo, otra cosa es si a lo mejor era posible llevarlas a cabo ahora para este POS, para futuros POS, incluso que algunas hasta se pueden mirar de financiarse con los fondos propios del ayuntamiento, con su propio presupuesto, tanto BNG, bueno, comentamos así algunas alternativas, ellos comentaban propuestas de caminos, de sendas, también arreglar algún local social como el de Atadero, que estaban en unas malas están en malas condiciones por años de no tener un correcto mantenimiento. Y entonces, bueno, pues fuimos recogiendo un poco todas estas ideas, peticiones, comentarios o escritos que fueron recogiendo los grupos municipales, viendo lo que teníamos sobre la mesa, y estas son las propuestas que, debido al tiempo y a los recursos de los que dispone el ayuntamiento, pues se decidió presentar y con las que estábamos de acuerdo, sobre todo con recuperar proyectos. En este caso, para completar las obligaciones de proyectos que teníamos para este POS del 2026. Aparte, teníamos ese POS complementario que ya he mencionado antes, que es una obligación, si queremos optar ese POS complementario que vendrá en junio, de presentar algún proyecto para poder completarlo, aunque después, más adelante, si toda la corporación no está de acuerdo con este proyecto, la mayor parte de la corporación, podemos presentar otra propuesta que sea consensuada por todos o por lo menos por la mayoría. En eso estamos totalmente abiertos y si queréis podemos empezar a hablarlo ya desde ahora. Ya con tiempo, con más técnicos, esperemos también en los próximos meses, contando con una empresa redactora de proyectos, pues, disponer de más recursos y más tiempos con los que poder presentar otra alternativa para la que estamos perfectamente abiertos a cualquier posibilidad. Y paso a leer entonces ahora la propuesta. En base ao anterior exposto, se propón ao Pleno da Corporación o seguinte acordo. Punto 1. Participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios, competencia municipal, Plan Único de Concellos Post Plus 2026. Se dedican a los siguientes proyectos: el POS que le corresponde al Ayuntamiento de 1.177.000 euros se divide de la siguiente manera. En este caso, 153.926,12 euros para la mejora funcional del Paseo de los Templarios en el Temple, fase 1. Reforma integral de la Plaza Fernando Buesa en el Temple por importe de 437.937,47 euros. Y en la segunda partida, en la segunda achega, en un lote de caminos municipales en Cambre, Alceix, Sigrás y otras parroquias por importe total de 579.085 euros con 82 céntimos. Además de esto, se propone aprobar como plan complementario. Que posteriormente, pois, si así lo decide la maioría da corporación, podemos presentar otras alternativas para ese plan complementario del año 2016. Se propone el acondicionamiento del local municipal con destino a archivo por un importe de 333.462,13 euros. Punto 3, declarar que o Concello comprométese a ter a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución dos investimentos e que se compromete a obter todas as autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias. Punto 4, comprometerse o Concello a incluír no orzamento municipal os fondos necesarios para hacer fronte á achega municipal dos investimentos incluídos no POS Plus 2026, se houbera procedentes de fondos propios ou recursos presupuestarios ordinarios do Concello ou de ingresos procedentes de operacións de crédito con entidades financeiras. Punto 5, solicitar da Diputación Provincial da Coruña, Delegación deste Concello, a contratación e execución das obras e subministración incluídas no plan, que se entenderá aceptado coa participación do Concello neste plan. Punto 6, declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ningunha subvención de outras administracións públicas para o financiamiento das distintas actuacións incluídas neste plan. Punto 7, autorízase a Diputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria de Tesorería e Seguridade Social que se acredita que o Concello está corrente das súas obrigas tributarias. E punto 8, facultar expresamente á alcaldesa para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Moitas gracias. A esta proposta hai unha emenda de Unión por Cambio, cando queira. Gracias, señora alcaldesa. Bo día a todos e a todas. Traemos unha emenda ao punto número 2 que fala do plan complementario e o que pedimos é que o pleno municipal poida debatir e votar a seguinte proposta. Punto número 2, aprobar o plan complementario do ano 2026 no que se inclúe o investimento financeiramente sostible que a continuación se indica e aprobar o correspondente proxecto de ordenación e urbanización espazo público no centro apeadeiro Cecebre por importe de 371.868,05 euros. Gracias. Gracias. Algunha intervención? Sí. Sí, con respecto a la enmienda presentada por el Grupo Municipal de Unión por Cambre, me gustaría mencionar que este proyecto ya está aprobado, está en un POS ya aprobado, que está aún en plazo de ejecución, que se está llevando a cabo los trámites necesarios para su adjudicación, que está aún en plazo de poder ejecutarse, poder llevarse a cabo. Aún hay empresas suficientes por las que poder adjudicar la obra, en este caso 7. También me gustaría mencionar que con respecto a la propuesta que se hace, puede provocar, digamos, una inseguridad jurídica, ya que hay que previamente, con respecto a una obra que está en ejecución, ya aprobada, ya financiada por otro POS, habría que desistir por motivos de interés público justificado, que no se daría en este caso, ya que aún está en plazo de ejecución. Otra cosa es que nos encontráramos, pues, en el mes de junio, en el mes de julio, en estas circunstancias, entonces sería diferente. Pero ahora mismo no hay motivos de interés público justificado para desistir de esta obra. También habría que solicitar la reinversión a la Diputación en el caso de que se quiera desistir de la ejecución de la misma. Y habría que hacer el resto de trámites, como actualizar la obra, porque esto es un POS de hace 3 años, con lo cual está totalmente desactualizados esos 380.000 euros si se quiere llevar ahora a una futura adjudicación, que como pronto sería el año que viene. También habría que realizar los correspondientes informes e incorporar los correspondientes anexos. Además, lo más grave de todo esto sería que supondría un perjuicio para los vecinos de Cecebre, ya que ahora mismo están a tiempo de que esta obra pueda ejecutarse en los próximos meses y de que se lleve a cabo esta obra en este año, 2026. En cambio, si lo presentamos para un futuro POS, puede demorarse como pronto hasta 2 años que se puede llevar a cabo la ejecución de la obra. Por todo esto, no nos parece, desde el grupo municipal del gobierno, no nos parece prudente este cambio a última hora. Con respecto a esto, me gustaría mencionar, como ya he dicho anteriormente, esto es un plan complementario, un POS adicional, que en su momento, cuando en el mes de junio nos confirmen a los ayuntamientos qué cantidades les corresponden a cada uno, pues podríamos presentar otras alternativas que podemos consensuar entre todos. Por lo tanto, nos parece más prudente presentar ahora un proyecto que está actualizado, que tiene todos los informes, todos los anexos correspondientes, y en el caso de que no, bueno, después no fuera ejecutable o no se llevara a cabo, o estuviéramos de acuerdo en presentar otra alternativa, pues pudiéramos entre todos, o por lo menos la mayoría, estar identificados con el proyecto o proyectos que presentáramos más adelante. Por lo tanto, non nos parece prudente esta opción, sobre todo porque hai plazo para poder ejecutar la obra, ejecutar el proyecto y que los vecinos de Cecebre puedan, antes de acabar este año, tener la obra de todo el entorno de atadero de Cecebre por casi 400.000 euros ejecutada y terminada. Gracias. Gracias. Algunha intervención? Cando queira. Sí, gracias a la enmienda presentada por perdón, que entendemos que unha cuestión es la presentación e outra cuestión es los turnos. Cando queira. Ah, vale, sí. Cando queira, señor concelleiro. Disculpa. Gracias. Bueno, señores de gobierno, bueno, buenos días. El asunto que aquí nos trae es aprobar si procede os proxectos a presentar no POS, Plan de Obras e Servicios do ano 2006. Señores del gobierno, ustedes han planteado su solución o su visión de este asunto. Nosotros vamos a plantear la nuestra. En cuanto a los proyectos de la reforma do parque del POS municipal, parque reforma Fernando Buesa y mejora funcional do paseo y de caminos, no tenemos nada que decir. Solo matizar que en el proyecto de los caminos se están utilizando estos para lo que es el tráfico rodado y nosotros creemos que a posteriori se debe empezar a ampliar para aquellos caminos de tráfico peatonal, sobre todo de tráfico peatonal en aquellos escenarios de comunicación entre parcelas y sendas, que hay que empezar a meter paquetes para ese tipo de cuestiones, y de aquellos caminos en los cuales están abordados por la maleza y están inutilizados, con lo cual hay que hacer una apertura. Deberíamos de ir incorporando este tema. Nada más sobre este tema. Sobre el plan, por lo tanto, aceptamos y valoramos y estamos de acuerdo con las propuestas hechas. Vamos a hablar un poco del POS complementario. Este xa na obriga de dispoñer de proxectos para atender os adicionais que poida haber no transcurso do ano 2006. Propónsenos por parte do Goberno un proxecto para facer un activo dun baixo municipal da Barcala con valor de 333.462,13 euros. Este proxecto xa o trouxo o Goberno na adicional 2 do 2025 pleno do 12 de setembro do mesmo ano, isto é, fai casi 5 meses. Neste pleno, a oposición mostraba de acordo en que non estaba suficientemente xustificada a súa necesidade por encima doutras necesidades como mantenimento e mellora de viarios, mellora de mantenimento de instalacións de xogos infantís, parques e xardíns ou redes de sumideiros, entre outros. Que o proxecto non aclaraba se a capacidade prevista só satisfacía as necesidades do activo do baixo cuberta do Concello ou se tiña máis capacidade de almacenamento e para cantos anos aproximadamente. Todo isto para poder decidir se era unha inversión acertada ou non. Por outra banda, era evidente que o baixo erixido sobre un garaxe non era o máis idóneo debido a que a carga do fosado non estaba previsto para o uso do activo, tendo que facer un reforzo no fosado que encarece a obra e, ademais, necesitaba a conformidade da comunidade de propietarios por ser elemento común. A comunidade, por medio dos seus representantes, xa declarou que non estaba disposta a dar autorización e máis cando viron que o proxecto decía que unha vez reforzado o foxado había que facer unha proba de carga para comprobar que aguantaba. En definitiva, un proxecto sin xustificacións suficientes sobre a súa necesidade, a súa capacidade e a súa conveniencia en un lugar inadecuado, o que lle otorgaba un non por parte da oposición, 17 de 21 concelleiros. Ante isto, o goberno municipal, 5 meses despois, o que fai é actuar ao máis xenuíno estilo Llongueras, porque yo lo hago, e por expor nas comisións informativas o mesmo proxecto, o que é máis grave, sin contestar a ningunha das aclaracións exigidas pola oposición no pleno de 12 de setembro de 2025. Como non podía ser de outra forma, ante isto a oposición, 17 de 21, expón o seu malestar pola forma e o fondo en que o goberno volva a traer esta proposta que xa se considerou inadecuada, innecesaria e desacertada sin ningunha xustificación disponible nestes momentos. Por parte de Unión por Campo indicóuselle que iso non era certo e que podíamos proller outros proxectos, por exemplo, de ordenación e urbanización na contorna do apeadeiro de Cecebre, esta proposta de Cecebre, ou, como por exemplo, a posibilidade da mellora funcional da Rúa do Polígono. A proposta feita en concreto, a de ordenación e urbanización na contorna de Apeadeiro de Cecebre, esta proposta vén dada polas seguintes consideracións. Proxecto que está totalmente terminado, con informes positivos e anexos, polo que pode rescatarse e presentarse tal como xa se presentou. Despois nos pedirán ou non nos pedirán complementos, pero se pode presentar. Por outra banda, dado o estado de tramitación, dificilmente será xustificado para o 30 de novembro como data límite. Aquí non tiña introducción, pero vou facela de memoria. O prazo de execución deste proxecto creo que son 6 meses. Es prácticamente imposible que ustedes puedan contratar tal como lo tienen, porque van a empezar a contratar hasta junio, no van a tener firmado el contrato, o por lo menos hasta junio no van a tener firmado lo que es el inicio del comienzo de la obra. Echen las cuentas y verán que están ajustados. Me imagino que serán responsables ustedes de si esto no es capaz de justificarse en la Diputación, de los dineros que vuelvan a hacer. Pero bueno, es una cuestión aclaratoria de lo que estaban comentando. Puderon atender a proposta, puderon nos 4 meses facer un contrato menor para camiños, tal como fixeron para o arquivo. Neste caso, correron dabondo en contra dos informes das habilitadas, xulgando o proxecto directamente. Puderon plantear un complemento de camiños. Non o fixeron, non o quixeron. A proposta das comisións informativas acéptase para todos os grupos de oposición. Acéptase por todos os grupos de oposición. O goberno queda de estudiala e dicir algo, pero non quixeron, non quixeron. Decidiron non facer caso da proposta e, o que é máis grave, non facer partícipe a oposición desta decisión e levar ao pleno o proxecto rexeitado. Isto, señores de goberno, converte o que ata ahora era unha desconsideración e un mal xesto nun acto deliberado e consciente de coacción E por aquí non estamos dispostos a pasar. Xa sabemos como actúan. Vai rematando, señor concelleiro. Sí, porque yo lo valgo. Demasiada soberbia para tan pouco mérito. Moitas gracias. Algunha intervención? Vale, debido a la presentación de esta enmienda del Grupo Municipal del Partido Socialista, pedimos el receso de 10 minutos, por favor. Será concedido. Bueno, vamos a ver una cosa. Primero quiero dejar claro varias cosas sobre este post. En la primera intervención del concejal del gobierno, dijo que recuperar el proyecto del archivo municipal. No, no se recupera, nunca ha sido aprobado. Entonces no se recupera nada. Eso es lo primero. Lo segundo, nos entran bastantes dudas de que el proyecto del archivo municipal, no, el proyecto del apeadero del Cecebre se pueda ejecutar y justificar en el tiempo que quede. Luego, independientemente de las dudas que tengamos, luego hay varias cosas. La forma de presentar y de aprobar, ya se dijo, o sea, sí que se habló con el resto de la corporación sobre lo que se quería llevar en este post. Sí, de las obras sí, y yo creo que toda la corporación estaba de acuerdo en lo que se iba a hacer. Iba a ser la plaza de Fernando Buesa, un paquete de caminos y el paseo, eso sí. Pero es que luego nos hemos enterado en junta de portavoces, porque no creo que el fin de semana se le ocurriera al señor concejal meter el archivo municipal. En junta de portavoces nos dice que va a ir el archivo municipal en el complementario. Ahí yo ya, o sea, el Partido Socialista ya se expresó y dijo que no estaba de acuerdo, que no le parecía las formas adecuadas de llevar un proyecto en el que no ha sido aprobado por la mayoría de la corporación y que no estábamos de acuerdo. Luego vinieron las comisiones y ahí hemos hablado y nos hemos explicado todos en que no estábamos de acuerdo, 17 concejales en que fuera el archivo municipal. Y aún así vosotros insistís en meter el archivo municipal. Nos puede gustar más el archivo municipal o no, estaremos de acuerdo, pero yo creo que a los 17 que estamos aquí, concejales, nos parece de coña las formas de querer meter el archivo municipal. Está claro que el gobierno puede elegir sus gobiernos, pero la forma de hacerlo creo que no es la correcta, y eso ayuda a que no nos guste a la mayoría de la corporación más el archivo municipal. Dicho esto, Voy a leer una primera intervención que en su momento ya se perdió un POS plus adicional del 2025 por este mismo empeño. Y lejos de aprender la lección, el gobierno del Partido Popular vuelve a repetir exactamente la misma estrategia. Imponer un proyecto rechazado por la mayoría, esperando que el resto de grupos no se atrevan a tumbar un plan con inversiones tan importantes para Cambre. Dentro deste POS Plus 2026 hai actuaciones necesarias que nadie discute. Todos lo hemos dicho aquí, que son necesarias, que son el paquete de caminos municipales por casi de 600.000 euros, la reforma integral de la plaza Fernando Buesa, y luego por casi 450.000 euros, y la mejora del paseo de los Templarios por 150.000 euros. Proyectos útiles, demandados por parte de este grupo municipal, defendemos que son necesarios. Pero ustedes decidieron atar todo esto a un proyecto polémico utilizado en el POS como herramienta de presión. Y esto tiene un nombre, os guste o no, esto es un chantaje político encubierto. Porque no se impone con votos, no se impone con votos, se impone con riesgo a perder inversiones. Inversiones que todos aquí hemos aprobado y que estamos de acuerdo. Porque se gobierna sabiendo que la responsabilidad del resto va a hacer el trabajo que ustedes no saben hacer, que es dialogar y llegar a acuerdos. La moción que presenta, o sea, la enmienda que presenta Unión por Cambre plantea algo muy sencillo y muy razonable, que es retirar el proyecto del archivo municipal y sustituirlo por un proyecto que es la Pedro de Cecebre, que está en riesgo de que se pueda ejecutar y justificar. Una propuesta defendida en las últimas comisiones, que ha sido aprobado, que ya está aprobado en un POS, etcétera, etcétera. Y vamos a dejar algo claro, que si esta alternativa aparece ahora, no es porque el Partido Popular haya querido escuchar, sino porque la oposición ha tenido que forzar este debate. Esta enmienda no sería necesaria si el gobierno hubiera hecho su trabajo desde el principio, planificar con tiempo, hablar con los grupos y buscar consensos reales, pero prefirieron traer un expediente cerrado, confiar en la presión de los plazos y esperar a que el pleno se rindiera. Y ten en cuenta que las consecuencias de esta forma de actuar van mucho más allá de este POS, porque si este gobierno en minoría del Partido Popular sigue gobernando así, sin planificación y sin diálogo y sin consenso, se podría poner en riesgo futuros POS, futuras inversiones y cualquier actuación importante que requiere acuerdos amplios. Además, esta forma de gobernar deteriora algo fundamental, que es la confianza institucional, y sin confianza no hay estabilidad. No hay una estabilidad para el Concello de Cambre, ni para aprobar futuros proyectos. Incluso de cara al futuro más inmediato. Hay que recordar que aquí lo decimos con toda la claridad posible y hay que recordar que la forma de imponer proyectos no ayuda en absoluto a generar un clima de entendimiento para afrontar cuestiones tan importantes como son los próximos presupuestos municipales. No se puede gobernar Cambre con 4 concejales que ignoran la mayoría del pleno, no se puede gobernar a base de expedientes de última hora y no se puede pretender que la oposición esté solo para salvar situaciones que ustedes mismos generan. Por eso vamos a ver qué vamos a hacer con esta enmienda. Defiende una forma distinta de lo que se tiene que hacer en política, una forma en la que los proyectos se hablan antes, se han discutido, y estamos todos de acuerdo. Una forma en la que se negocia, se cede y se busca un acuerdo. Y apoyarla o no apoyarla es también enviar un mensaje claro al gobierno del Partido Popular. Así no se puede seguir, porque Cambre necesita que gobernemos, que quien gobierne que entienda que con minoría no se manda y no se impone, se llega a acuerdos. Muchas gracias. Moitas gracias. Algunha intervención? Cando queira. Sí, dende o Bloque Nacionalista Galego queremos trasladar ao conxunto da opinión pública que nós non estamos de acordo coas obras que se traen a sometemento deste pleno, cos proxectos que se traen a sometemento deste pleno, pero non é que non estexamos de acordo co tema do adicional relativo a ese arquivo fantasmagórico na urbanización da Barcala, que non estamos de acordo en orde ás prioridades que ao noso modo de ver ten o Concello de Cambre, que se destinen recursos públicos neste momento a facer unha reforma. integral, por así dicilo, do denominado Paseo dos Templarios. Ao noso modo de ver, o Paseo dos Templarios ten unha serie de necesidades que podemos cualificar basicamente como de mantemento, é dicir, non estructurais, e este proxecto, xa criticamos no seu momento, non resolve ningunha das cuestións fundamentais e funcionais que atinxen a este tramo de vía pública no Concello de Cambre. De entrada, nós estamos convencidos que o que quere o conxunto da cidadanía por parte da administración local no que ten a ver co Paseo dos Templarios é que se solucione esa condición que ten a día de hoxe de fondo de saco, non? É dicir, é un camiño que non ten saída e que xustamente, pois, se tivera unha operatividade que pudera ser de entrada e saída, melloraría sustancialmente a calidade de vida, principalmente dos poucos comercios que hai na zona e dos veciños que a circundan. Esta acción non vai nese camiño. Esta acción son, pois, en fin, unha serie de cuestións ornamentais, unha serie de cuestións pois máis estéticas que outra cousa, que poden estar ben, que non as discutimos, pero entendemos que Cambre ten outras prioridades e dentro dese calendario e dentro desa lista de prioridades, por suposto que sí ten que estar que o pavimento da zona do Paseo dos Templarios esté en condicións aptas para o discurrir dos viandantes, pero este proxecto, no noso modo de ver, insistimos, non responde ás necesidades e ás prioridades dun concello como Cambre. E o dicimos baseándonos tamén no traballo do conxunto de grupos desta corporación, que cabo do tempo e en sucesivos plenos temos traído aquí uns e outros multitude de propostas relativas á escasez e necesidade de sendas peonís, de camiños con seguridade, de mellora de beirarrúas tamén en zonas urbanas, tamén na propia parroquia e núcleo urbano do Temple, que a día de hoxe son inexistentes de maneira inexplicable nun concello co potencial demográfico e económico que ten Cambre. Por lo tanto, nós o que dicimos aquí, pois é o que vimos dicindo sempre que se nos trae este proxecto, neste caso o podemos verbalizar así, destínese a partida para un proxecto que consideramos non necesario á altura do ano 2026 para Cambre, como é esa reforma fake do Paseo dos Templarios, a mellora da seguridade viaria, increméntese esa partida para construir sendas peonís e beirarrúas nos diversos camiños públicos de Cambre, que non é que a xente resbale, que non é que teñan losetas que se moven, que non é que teñan un pavimento deslizante, é que non existe. É dicir, ningún tipo de infraestructura de soporte pola que a xente poida mínimamente andar, non digamos xa desplazarse xente con problemas de mobilidade, cadeiras de rodas ou similares. Por lo tanto, nós como BNG non estamos de acordo con ese proxecto e o que, pois, defendemos é, insistimos, que se incorpore ese importe destinado á mellora teórica funcional do Paseo dos Templarios a incrementar as sendas peonís. Eso por un lado, e por outro lado, nós non acabamos de entender ese perseverancia en traer aquí o proxecto de arquivo municipal sabendo que ten a oposición mayoritaria do conxunto desta corporación. Parécenos pouco intelixente políticamente e a maiores deso, pois realmente moi pouco elegante. Cada un na política pois se pega os que ten como quere e considere, lóxicamente todos somos libres de facelo, pero parécenos pouco intelixente para o goberno municipal e o que é peor, pouco operativo para o conxunto do Concello de Cambre, non? Entón, pois, nese sentido, si consideramos a caída a emenda que trae Unión por Cambre, lamentamos, insistimos, non, que eso non se poida de alguna maneira completar destinando máis cartos ás sendas peonís nas diversas parroquias e núcleos urbanos do Concello de Cambre. E facemos unha reflexión tamén aquí por parte do goberno municipal. Fíxose unha, bueno, pois unha enumeración dos contactos que hubo con diversos grupos políticos e é certo, e nós recoñecemos que sí que os houbo, pero tamén temos que recoñecer que son total e absolutamente infructuosos toda vez que o resultado desas achegas que fan os grupos políticos, a conclusión a que chega o goberno municipal e a triste realidade do Concello de Cambre é que non se poden incorporar proxectos novos. É que ao final o que temos que facer aquí é tirar, evidentemente, de cuestións que estaban realizadas con anterioridade, algunha como esta do Paseo dos Templarios, e tirar con eso para diante. Por lo tanto, non deixa de ser unha especie de traballo baldío ou diálogo de xordos ese que establecemos cando sabemos que ese tipo de cuestións pois, realmente neste momento non poden ir adiante. É dicir, esas propostas que se fan. para investimentos concretos, ou no caso do Bloque, para desinvestimentos concretos, non van a ningún lado, habida conta da parálise que vive o Concello. Nós convidámosles, insistimos desde aquí, ao diálogo e, sobre todo, a buscar solucións incluso pois máis estéticas e decorosas para un goberno de catro nunha corporación de un, porque aínda sabendo que efectivamente pode ser movible o proxecto dese arquivo, que sentido ten traelo, que sentido ten mantelo sabendo que ten unha oposición que é firme en base a que é razonada, a que é motivada e a que é claramente exposta por parte do conxunto de grupos da oposición, que incluso pois a micrófono pechado temos aportado na medida do posible solucións ou alternativas a unha necesidade real que non discutimos, que é a de o traslado do arquivo que está situado actualmente no faiado do Concello de Cambre, que aparte de ser algo total e absolutamente inoperativo, pois é un perigo potencial, non? A partir de aí traian vostedes calquer tipo de solución, o alugueiro dunha nave, o emprego da nave de usos múltiples, o que sexa, é dicir, como unha solución temporal que non hipoteque o futuro do Concello de Cambre, que terá o apoio do BNG. Ora, nós o que non queremos respaldar con o noso voto son novas chapuzas, e menos novas chapuzas, aínda por riba, utilizando os recursos que nos dan outras administracións públicas. Por qué? Porque si o Concello de Cambre ten a súa sede en Cambre, que sentido ten, imaginemos o día a día de ter un arquivo na urbanización da Barcala? Que favor lle facemos á Barcala a nivel social? Ningún, cero, non ningún tipo de plusvalía social, nin moito menos económica, nin cousa así, e o que facemos é hipotecar o funcionamento normal dun concello como o de Cambre. Teríamos que ver todos os días subir e baixar a funcionarios en coches indo a buscar documentos a ese arquivo que ten ademais pois unhas dificultades estruturais que foron xa mencionadas aquí, que resultan obvias para quen teña ollos na cara e queira ver. máis nada, moitas grazas. O noso voto vai ser tanto na emenda como no punto a abstención. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Señor Canoqueiro. Sí, gracias. Bueno, estamos aquí ahora debatiendo esta enmienda porque el punto el otro día en comisiones quedó bastante claro. Es verdad que no sé lo que va a votar cada uno, pero la sensación es que la gente no está de acuerdo con traer el POS. Creo que se habló claramente el otro día que mover el archivo no era ahora mismo a lo mejor esa prioridad, y se pusieron sobre la mesa distintos proyectos. Quizás a lo mejor por aquello de que no se pierdan este dinero, que creo que más allá de a lo mejor la intervención del bloque, ¿no? Que sí que en parte tiene razón el tema del paseo marítimo, pero creo que lo que genera discrepancia es este tema del archivo, y viendo que a lo mejor pues esta propuesta que nosotros adelanto que vamos a votar a favor de esta enmienda, porque preferimos que se hagan proyectos y venga el dinero para Cambre a que se pueda tumbar este POS y nos quedemos sin ese dinero. Al final votamos a favor de todos los POS y todo lo que beneficie, más que perjudique a los vecinos, creo que debería ser aprobado. Y con el permiso de Unión por Cambre, no sé exactamente los proyectos, pero a lo mejor se podría llegar a plantear, si este proyecto genera esas dudas legales que plantearon, a lo mejor otros proyectos que estén o que no estén en licitación aún, no sé si lo veis factible, que a lo mejor se pudiera hacer un cambio a esta enmienda, una enmienda de la enmienda, o un nuevo receso, no sé cómo hacer, pero a lo mejor hay proyectos que no estén en la situación de este, que estemos el resto de partidos de acuerdo y que son proyectos que ya están ahí, que están aprobados en plenos anteriores, hace años, y que yo creo que no deberían tener mayor problema. Gracias. Gracias. ¿Alguna intervención? Sí, con respecto a todo lo comentado, bueno, vamos a ver, con respecto a las aportaciones, a los comentarios que hacían desde Unión por Cambre de futuros POS, incluir pues sendas o caminos peatonales, aparte de vías de vehículos, pues estamos totalmente de acuerdo que eso se puede mirar. Decían también que, bueno, y eso lo mencionan también otros grupos municipales, que puede haber otras prioridades, como por ejemplo parques infantiles, otras instalaciones, otras actuaciones. También estamos de acuerdo que eso es absolutamente prioritario. ¿Cuál es, por ejemplo, el problema en concreto de parques infantiles? Que a lo mejor no pueden esperar 2 años a que se presente un POS, se lo revisen, hay algo que corregir, vuelva, haya que volver a aprobarlo, lo vuelva a comprobar la Diputación y nosotros licitar y adjudicar la obra con una empresa. Eso puede pasar 2 o 3 años perfectamente antes de poder arreglar un parque infantil y nosotros consideramos que es más prioritario en los próximos meses ir realizando actuaciones de arreglo en esos parques infantiles y que no pueden esperar 2 o 3 años a incluirlos en esto o en futuros POS. Con respecto a las propuestas que hacían de incluir, por ejemplo, obras como la de Apeadero, calle Polígono, vamos a ver, son obras que aún están en tiempo de poder ejecutarse, como ya he mencionado anteriormente, o como por ejemplo en el caso de la obra de Apeadero. Otra cosa es que si en el futuro esa obra no pudiera ejecutarse y se quiere solicitar la inversión e incluir en los futuros POS, aquí actualizado el proyecto, totalmente de acuerdo con eso, igual que estábamos de acuerdo en la solicitud que hicieron de recuperar proyectos, actualizarlos y que sean aprovechables. Con respecto a lo del PSOE, bueno, al Partido Socialista, que bueno, está de acuerdo con recuperar esos proyectos, aunque a lo mejor hubieran establecido otra prioridad, pero sí que están de acuerdo, se están de acuerdo, creo que todos los grupos municipales, en que esos caminos del ayuntamiento son necesarios realizar actuaciones en ellos, pero no están en concreto de acuerdo con este archivo, ya lo manifestaron también en su momento en el pleno de septiembre, y que puede haber otras prioridades, o ustedes han establecido otras prioridades. Como ya he mencionado, yo no lo llamaría imposición. Imposición habría sido si lo hubiéramos incluido en alguna de las achegas, en alguna de las partidas que, digamos, sí irían para adelante. Por eso lo contemplamos en ese post complementario, que es susceptible de poder cambiarse más adelante en los próximos meses. Ahora es para cumplir los trámites. Tenemos escasos recursos, escasos personal, ya llegamos justos de tiempo con estos proyectos o con la elaboración de ese nuevo lote de caminos para arreglar. Si aún encima hubiéramos tenido que incluir o estudiar o mirar otro proyecto, proyectos para cubrir ese adicional, a lo mejor nos habríamos arriesgado a no llegar a tiempo o habríamos sobrecargado ya más a ese personal o a esos funcionarios, y era, digamos, lo más factible, lo más práctico para asegurarnos ese dinero, asegurarnos el poder optar a ese adicional que va a entrar en los próximos meses y a presentar algo que ya estaba hecho, cerrado y que no hacía falta tocar. Nos pareció, bueno, como lo más lógico en ese momento y, bueno, esa fue la decisión adoptada. Sé que no es lo ideal, ya han manifestado ustedes la mayoría que no están de acuerdo con ello, pero bueno, como ya digo, podemos contemplar el presentar otras opciones. Pero bueno, tampoco no es justo decir que no se dialoga cuando sí se ha intentado preguntar a los grupos municipales, digamos, un poco cómo querían orientar ese post. Después, con respecto a lo que mencionaba el Bloque Nacionalista Galego, que no es prioritaria la reforma del paseo, sí arreglarlo, pero no en concreto esa reforma tan integral. Bueno, también es verdad que a lo mejor hay otras necesidades más urgentes por cambio, pero bueno, como ya he mencionado, los recursos y el tiempo son los que son y lo más factible ahora mismo era recuperar esos proyectos como, digamos, medida que podía aglutinar un consenso más mayoritario. Respecto al archivo, al final va a ser necesario quitar este archivo de aquí arriba. Habrá que contemplar entonces las opciones, pues lo hablaremos entre todos los grupos municipales, si no están de acuerdo con esta medida. Nosotros lo que intentamos era aprovechar un local en la Barcala. De hecho, en la Barcala hay varios locales que no estaban suficientemente aprovechados, en concreto este llevaba décadas usándose como almacén o para guardar trastos, básicamente, y bueno, pues simplemente queríamos recuperar ese local y bueno, pues darle una función, pero bueno, si no están de acuerdo, pues prefieren darle Rematou o tempo, señor función, lo contemplaremos. Gracias. Alguna intervención? Cando queira. Sí, moitas gracias, señora alcaldesa. Bueno, vou a empezar dicíndolle que vostede mesmo deu a xustificación de como poder desistir da obra de apeadeiro e poder levala a este pos. Mire, acaba de decir vostede que a falta de escasos recursos materiais e persoais lle levan a estar na situación nas que estamos. E eu lle vou a engadir a eso que, debido a que teñen agora mesmo, creo que son 3 poses que teñen que xustificar. edificarse e están coa mesma situación que a urbanización de que do entorno da pedra de Cecebre, centren esos escasos persoal que teñen todos os esforzos en licitar, adxudicar, non, perdón, licitar xa está, adxudicar, executar e xustificar. Francisco Rodríguez, mellora funcional Paseo Templarios, fase 2, e así daremos por ben visto esas dúas, pero que ademais teñen unha, dúas, tres, catro, cinco, seis obras que aínda están sin licitar e tamén teñen que estar adxudicadas e xustificadas o 30/11/2026. Decía vostede que non sabe si se poderá xustificar que estamos actuando e sacando o de Cecebre de ese POS e traelo a esto polo interés xeral do Concello. Pois eu creo que sí, estamos intentando sacar unha obra para que poidan executar e xustificar o resto das que teñen en camiño que, hombre, vostede di que lle dá tempo de sobra. Son 6 meses, aparte do que poida pasar e de que se siguen así as choivas un mes máis, igual aínda que apuren a súa adxudicación non poden pasar. Entonces, eso xa lle deu aí dúas pistas para poder xustificar ese tema. E non pode decir vostede que isto é un cambio de última hora. Isto vense falando dende hai 5 meses, o dixo antes algún compañeiro, isto díxose claramente nas comisións do pasado martes, que non estábamos de acordo con ese proxecto e que buscáramos alternativas. Creo que a alternativa dos veciños tamén puxo encima algún outro proxecto e non entendo por qué desde ese día, coa palabra da señora alcaldesa de que se iba a estudiar e ver as posibilidades, nin siquiera se movera un ápice a proposta de alcaldía. Non van por bo camiño. Fala vostede de que hai diálogo e consenso, de que hai diálogo, de que se busca así, de que se escoita, pero nunca recibimos oferta. Joder, é que ao final, por moito que propoñamos, si sempre estamos sin personal, sin empresa para facer proxectos, sin non sei que, sin non sei canto, por moito que pidan o resto da corporación, non se vai poder facer. Céntrense un pouquiño, non lles facía, o sea, non lles pasaba nada. Vostede acaba de decir que ponemos aí ese proxecto, non se hace falta, lo quitamos. Pero mire, e por que entón non poñen aí o proxecto que propoñemos os outros e se hace falta lo quitamos máis adelante? Por que non o fan? Por que ese empecinamento no arquivo municipal cando saben que outro teñen tan doado como que xa está aprobado en pleno, teñen os anexos feitos e subido? Que falta algunha documentación? Estou seguro que a Diputación da Coruña, chegado o momento, nos requerirá en tempo e forma para que subsanemos calquer problema que poida pasar. Entonces, non entendo, o dixeron os compañeros de todos os grupos, ese empecinamento en non querer sacar o arquivo municipal, que tamén outro día, en Xunta de Voceiros, despois de comisión, debatimos sobre a ubicación que lle queren dar a ese arquivo municipal, que moi boa non é para o traballo diario que se fai no Concello de Cambre e quenes teñen que, como se dice, acudir a ese archivo para consultar documentos. Quero acabar, porque non vou a estenderme moito máis. É posible este cambio. Unión por Cambre presentou esta emenda porque o quixemos facer de forma consensuada e que chegáramos a acordo nas comisións do outro día e xa vexo que é imposible. As palabras do señor Vázquez xa me daban a entender eso, pero bueno, a apertura da señora alcaldesa pensei que aínda se iba a estudiar a posibilidade e chegar a unha proposta alternativa. Non é así e lamento moito. Unión por Cambre vai a manter esta emenda porque cree que sí se pode justificar. Fixérono con Balastreira, Con Balastreira tamén xustificaron de que xa o procedimento estaba en marcha e non se chegou a adxudicar. Caso distinto foi a pista da Ría, que sí estaba incluso adxudicada e firmada contrato e se desistiu. Sí, quero rematar solamente cunha frase. Neste momento corresponde a necesidade de xestionar con eficacia, intelixencia e proporcionalidade. Isto non se pode facer solo se pode facer dende o diálogo e a vontade de chegar a acordos. Son palabras da señora alcaldesa na toma de posesión como alcaldesa de Cambre: nin diálogo, nin vontade de xestionar, nin xestionar con eficiencia. É unha pena porque podíamos haber chegado a un consenso todos e vostedes, que son catro, non quixeron. Gracias. Moitas gracias. Algunha intervención? Cando queira. Sí, gracias, alcaldesa. Bueno, como me imagino que al resto de compañeros de la corporación les gusta desayunar y sobre todo en la prensa, entonces quiero leer una cosita, bueno, una nota de prensa que salió esta semana, que decía algo así como: la alcaldesa Diana Piñeiro asegurou que os cartos do POS son importantes e necesarios para o benestar dos nosos veciños. Ahí estamos todos de acuerdo. Y apeló a la responsabilidad del resto de grupos municipales para dar luz verde a estas obras y anteponer así los intereses de Cambre por encima de los intereses políticos. Da consejos que para mí no tengo. Responsabilidad, creo que estamos, responsabilidad y madurez, creo que estamos mostrando todos los partidos políticos que estamos aquí en la corporación, menos los cuatro que están en el gobierno, porque ya se perdió un post por esta forma de dialogar, según dice el señor Vázquez. Dialogar sí, pero dialogar o informar, porque para decirme que van a ir estos proyectos, que no se pueden incorporar otros proyectos nuevos, hasta ahí lo podemos entender. Hasta ahí lo podemos entender, con la responsabilidad de todos los grupos, pero ocultar lo que se va a llevar en el complementario hasta último momento y después, sabiendo la opinión de toda la corporación, que no se dignaran. Una pregunta, ¿habéis preguntado en Diputación si este cambio se puede hacer realmente? Tengo mis dudas. Tengo mis dudas de que haber cogido el teléfono y preguntar en Diputación si se puede hacer. Tengo mis dudas. Yo ya le digo que nosotros sí. Ayer, antes de ayer y todos estos días. Tengo mis dudas de que ustedes lo hubieran hecho. Entonces, responsabilidades, responsabilidades de lo que estamos mostrando aquí todos, menos los cuatro del gobierno. Y creo que esto ya lo dije antes, ya lo vivimos. Y esta es la situación del Ayuntamiento de Cambre y el gobierno y la política del Concello de Cambre, una situación de los egos. ¿Qué intereses políticos tiene el Partido Socialista, Unión por Cambre o Alternativa en cambiar un proyecto que no, simplemente es lógica? Lógica. Entonces, aquí cuando ustedes cogieron el gobierno, dijeron que iban a actuar con responsabilidad, y estoy viendo de todo menos responsabilidad. Pónganse las pilas y gobiernen al Concello de Cambre como se merece. Muchas gracias. Moitas gracias. Algunha intervención? Nada, dende o Bloque Nacionalista Galego, pouco máis temos que dicir en relación á nosa primeira intervención, porque pouco máis se dixo por parte do goberno municipal. Reiteramos a nosa proposta que entendemos, e así o traemos aquí, entendemos que é mellor pro Concello de Cambre, é a óptica do BNG, eso non nos fai mellores nin peores que ninguén. A nós nos gustaría, e aí sí estamos en liña co que acaba de expresar o portavoz do Partido Socialista, que este debate se pudiera andar sobre a materia que o sustancia, e non estas figuras retóricas de pedir responsabilidades, porque acabamos despois en debates un pouco testosterónicos, que ao noso modo de ver son bastante exóxenos ao que deberá ser o normal funcionamento dunha institución democrática. Nós creemos que aquí todo o mundo é válido, trae as súas ideas, as súas propostas, as expón, e en función de eso nos sometemos ao xogo democrático. E insistimos, e en parte se recoñeceu, caramba, por que non dicilo? Son proxectos errados, son proxectos que non son do actual goberno municipal, e hai proxectos como o Paseo dos Templarios, pois que, bueno, da mesma maneira que non estaba no frontispicio programático do Bloque Nacionalista Galego, tampouco estaba no do Partido Popular. E nós lles puxemos unha solución moi fácil, que é, oye, pois, quita isto de aquí, aumenta a partida para camiños, para tal, e o día que teñas unha proposta para o Paseo dos Templarios, para abrir a vía ao tránsito rodado, para mellorar a súa conectividade co resto da trama urbana do Temple, para darlle unha continuidade pois, máis efectiva co conxunto do paseo, pois aí miramos e facemos un investimento serio e potente nesa zona, non un novo remendo sobre un remendo. E vostedes, pois, home, por decirlo así un pouco deportivamente, pasaron olímpicamente de nós. E como nestos outro tipo de cuestións, aínda así, pois, bueno, nós imos traer aquí a nosa abstención, para non entorpecer o conxunto de proxectos. Vale. Pero que sí que efectivamente, claro, eses chamamentos na prensa, luz pública, pois aludindo ou concernindos a responsabilidade, bueno, un campo onírico un pouco fora de lugar. E a partir de aí, vostedes mesmos, lóxicamente, son os que teñen que poñerse diante dun espello onde ademais de sair vostedes catro, teñen que sair tamén reflectidos os restos dos 17 concelleiros desta corporación e obrar en consecuencia. Eu creo que en xeral, en este lance,. O conxunto da corporación pois lo puxo ao equipo de goberno bastante fácil. E teño a sensación de que, joder, de que ustedes, pois, en vez de coller, de alguna maneira, por explicarlo gráficamente, coller o balón e chutar a porta, pois o que fan é coller a pelota e dicir, a pelota é miña, soy do goberno municipal e hago con ella lo que quero. E de verdade que consideramos que non é maneira, non? A partir de aí nos reiteramos a nosa abstención e que sexa mellor pa Cambre na votación. Moitas grazas. Unha intervención, cando queira. Bos días a todas e a todos. Bueno, por poñer un pouco en contexto, aquí dos proxectos que se están presentando, de 21, excepto os compañeiros do BNG, estamos todos de acordo nos tres primeiros proxectos que se presentan, non no complementario. Por aclararle un pouco aos veciños, porque igual non saben por qué non o complementario, explicar as dúbidas que xenera este proxecto. Nós como partido sempre votamos a favor de todos os POS, todas as achegas que pudieran chegar desde outra administración cara ao Concello de Cambre. Neste caso, o problema vai por outro lado. Primeiro, no proxecto non hai garantía de que a comunidade de propietarios acepte esa modificación e reforzo da estrutura do local. Punto número un, bastante importante para poder garantir que ese proxecto poderá ser levado a cabo. O segundo punto, tampouco hai garantía de que ese reforzo estrutural que se vai facer no foxado do baixo, que pasará de soportar aproximadamente 300 kilos por metro cuadrado a 500 kilos por metro cuadrado, fora suficiente para que a instalación do archivo, xa que a proba de carga faríase a posteriori. Por lo tanto, estamos falando de que sin proba de carga previa, seguramente habría un sobrecoste ou podría generarse un sobrecoste nun proxecto que inicialmente xa ten bastantes dúbidas. Estamos falando dun proxecto de máis de 300.000 euros que, como decía, posiblemente, aínda que se ira adiante, levaría sobrecostes e, como decía anteriormente o compañeiro do BNG Dani, non beneficia de primeira man nada aos veciños de Cambre e menos aos veciños de Barcar. Outro punto máis, tampouco hai ningún informe que diga que actualmente existe algún tipo de risco na estrutura deste concello que este deteriorada ou dañada a causa do peso que soporta por ter o archivo na última planta da casa consistorial. Se fora necesario, precisamente cun informe que diga que hai risco de que hai que quitar o archivo desa planta, veríamos moito máis coherente, pois, por exemplo, trasladalo ao baixo da actual biblioteca municipal, que antiguamente iba a ser un auditorio, ahora está baleiro en obra e non ten función ningunha. Como dicía Dani tamén, está máis cerca e preto da casa do Concello. Sigo para rematar, sendo coherente, Rubén, ca climatoloxía que estamos tendo este ano, tendo en conta o retraso que levan todas as empresas que se dedican a obras en exterior, na que eu tamén me inclúo, vexo bastante complicado que en menos de 6 meses se poda adxudicar e realizar a obra de apeadeiro, perdón, de Cecebre, polo que o máis coherente sería renunciar a ela ahora, como se fixo anteriormente a outras, como a da Balastreira ou incluso a pista da Ría do Temple, que xa estaba adxudicada, e poder completarla en tempo e forma e non perder esta achega municipal. Vale, moitas gracias. Moitas gracias. Si, unha aclaración. Sí, bueno, con respecto simplemente a las cuatro propuestas que se traen hoy, reforma de la Plaza Fernando Buesa, mejora del Paseo de los Templarios y ese lote de 17 caminos municipales, bueno, yo creo que la mayoría de Aclaración, quere facer unha aclaración? Sí, xa y con respecto, segunda ronda. Y con respecto a lo del complementario, ronda, señor espero que la presentación de un proyecto ya en ejecución no ponga en riesgo el servicio de agua. Gracias. Bueno, escoitando aquí as intervencións de todos os grupos, antes de pasar ás votacións, quero aclarar ou aportar que na comisión do martes día 3 de febreiro vostedes plantexaron aquí uns posibles cambios nas propostas do POS. Esta alcaldía asumiu o compromiso de valorar as opcións comentadas. En relación ás mesmas temos que aclarar o seguinte. En primer lugar, os proxectos que vostedes plantexan nestes momentos están en fase de licitación e requeríndolles a documentación. En segundo lugar, Legalmente non existen razóns nin argumentos de interese público para paralizar estas licitacións. Non só non existen razóns de interese público, senón que ademais facer isto implica prexudicar a empresarios e a empresas que están en fase de licitación con este Concello e que terían, por suposto, todo o dereito a exixirnos responsabilidades legais e patrimoniais. En terceiro lugar, recordar que estamos en prazo de execución. Temos hasta o 30 de novembro. A estas alturas, pretender facer cambios por intereses políticos con procesos de licitación xa iniciados implicaría retrasos na execución e demoras inxustificadas en obras que a día de hoxe podemos afrontar con previsión e sen prexudicar máis aos nosos veciños. Silencio, por favor. Por outra banda, recordar aquí que o plan complementario é unha reserva ou unha previsión de inversións que fan os concellos e que a Diputación financiará máis adiante en caso de dispoñer de recursos sobrantes. Finalmente, se sobran cartos, o Concello poderá financiar inversións incluídas no plan complementario ou realizar outras que non estuveran incluídas mediante a aprobación de Presidencia. Según conversacións mantidas coa xefa de Servicio de Planes da Diputación, o POS adicional non é vinculante, como así o recollen a base 4 e a base 13 adicional segunda das bases reguladoras do Plan Único de Concellos. Que quere dicir isto? Que o que se inclúa no adicional pode facerse ou non facerse, e no caso de non facerse, según a xefa de servicio, é algo previsible e frecuente en moitos concellos. Sobre o apeadeiro de Cecebre, primeiro, está en licitación. Segundo, está con posibilidades de execución. Terceiro, hai 7 licitadores na lista. Cuarto, é unha obra aprobada e financiada. Quinto, hai un prazo suficiente para a súa execución. É unha obra que podemos abordar en 6 meses. Se esta emenda sae adiante, os veciños de Cecebre tardarán máis de 2 anos en poder disfrutar dela. Sexto, é un proxecto que require de actualizacións e informes que supoñen máis tempo e máis traballo. E sétimo, a competencia para desistir reside na Xunta de Goberno, non no Pleno. É unha competencia da alcaldía delegada na Xunta de Goberno. Con esta aclaración e con esta normativa enriba da mesa, eu pregunto, vostedes están dispostos a renunciar e a perder inversións por máis dun millón de euros porque hai unha obra non vinculante no POS complementario? Vostedes están dispostos a perder máis de un millón de euros en inversións porque hai un proxecto non vinculante que non lles gusta ou políticamente non lles interesa? Somos conscientes, señores concelleiros e señoras concelleiras, do seu malestar co proxecto do arquivo. Pero tamén vostedes son conscientes de que o facemos para chegar en tempo, forma e trámite a unhos cartos que os queremos e os necesitamos en Cambre. Esta emenda non é nin oportuna, nin conveniente, nin moito menos beneficiosa por os intereses deste Concello nestes momentos. Lles pido responsabilidade co seu voto e compromiso cos veciños. Non antepoñan a súa postura partidista e intencionada, non sigan o voto en contra de Unión por Cambre e da non adscrita, non sexan cómplices nin impidan que este Concello poida saír da situación tan delicada donde o meteron. Sexan políticos responsables e servidores públicos eficientes. Axuden a traer a Cambre todas as inversións posibles que aporten riqueza e progreso ao noso concello. Moitas gracias. Pasamos ás votacións. Non, acabaron, señora concelleira, acabouse a intervención. Pasamos ás votacións. Señora secretaria. Perdón. Simplemente. Señora secretaria, quere intervenir? Sí, señora. Gracias. Silencio, por favor. Silencio, por favor. Silencio, por favor. He pedido asesoramiento Silencio, para por asesorar a favor. corporación. Señora secretaria, intervenga. Sí, señora alcaldesa. En relación a la enmienda presentada, bueno, solo dicir que propónse a inclusión dunha obra que actualmente a día de hoxe xa está financiada pola Deputación Provincial da Coruña e se atopa o procedimento en fase de licitación. Ao tratarse dunha obra que se atopa financiada con carácter previo á adopción deste acordo, que se propón na emenda, deberíase terse realizado unha serie de actuacións previas, unha delas solicitar á Deputación precisamente a renuncia, a reinversión de investimento, e como queira que a obra atópase financiada, se atopa en licitación, debería iniciarse, tramitarse un procedimento para acordar o seu desistimento, cuxa competencia corresponde á Xunta de Goberno Local, o desistimento e procedimento no que habería que analizar a posibilidade de determinar se concorren os requisitos legais para proceder ao mismo. Grazas. Moitas grazas. Pasamos ás votacións. Pasamos ás votacións. Hubo Es que eso se puede, porque non tenemos ahora mismo, se están haciendo unos planteamientos que no tenemos claro lo que se está diciendo, porque se nos está chantajeando. Sí. Bueno, por favor, por favor, Midan sus palabras, Midan sus palabras. Ustedes aportan en este pleno lo que consideran oportuno. Yo como alcaldesa recomiendo y aporto lo que considero oportuno. Aquí no hay amenaza que valga. Por favor, pido respeto a este pleno. Midan sus palabras, por favor. Esa es la información nueva, es muy distinto, eh. Alcaldesa, non por nada, estou levantando a man e pedindo a palabra. Estou haciéndome de facer comentarios fora do meu turno de palabra. Pido simplemente que se me dé. Ah, sí, dígame, señor concelleiro. Dígame. Pedí, non me la dio. Eu quero plantexar Que quería aportar? Que quería aportar? Eu quero plantexar unha cuestión de orde, e é que en atención á información que nos acaba de facilitar a secretaria, que ao noso modo de ver ten unha importancia sustantiva no tema que estamos a tratar, se faga un receso de 5 minutos non na comisión da corporación e se abra un turno de palabra previo á votación para, en función desa información, nos poder explicitar cal é a nosa valoración despois de algo que antes non coñecíamos. Simplemente esa. Moi ben. Damos paso á recesión. Cando queira. Digo, que vostede falou de un informe que avala todo eso que está dicindo. Hombre, desde o martes que tivemos as comisións informativas, si vostede realmente estudiou o tema e sabía que era esa a consecuencia do informe, o mínimo que podía facer é facernos chegar que vostede dixo que iba a estudiar o que se plantexou aquí e decirnos, pero que non nos dixo nada. É que saía. Hoxe estou dando traslado. Pero, no, pero non, Hoxe estou dando traslado. No, pero mira, pero hoxe é o día que remata o prazo para presentar todo na Deputación. E onte ou antonte saliu na prensa dicindo que por si sí ou sí iba a ser así. E hoxe sale dicindo que hai, o sea, que se pasa en un informe. E por que non nos mandou ese informe? Ou non sabemos nada deso desde o martes? Señora concelleira, este tema o abordamos e o falamos en xunta de portavoces. O falamos nas comisións. Eu, a día de hoxe, lle traxen o resultado do meu compromiso. Do meu compromiso. Si se. Vale, vamos con el receso, 10 minutos. Bueno, pois, despois destes minutos de recesión, ahora sí pasamos ás votacións. Según o reglamento, votamos os dous. Eu creo que estamos todos de acordo en que é un turno de palabra dun minuto, pero é que a mí saberíame mal, eu digo sinceramente. Bueno, pois estamos, señora secretaria, pode. Sí, pois dirige el pleno. Moi ben, pois damos 3 minutos a cada grupo. Cando queiran. Nada, moitas gracias por estos 3 minutos. Evidentemente, están argumentando cuestións que xa lle dixen antes que se o sabía dende hai, xa non lle digo máis, pero 24 horas, 12 horas, igual poderíamos informar como correspondería para non chegar aquí e me saian con algo que sigo sin entender por qué, eh? Non o entendo que non se poda levar a cabo esto. Porque foi exactamente o que fixeron con Barasteira. Barasteira estaba en licitación, non estaba adxudicada, desistiron de levala a cabo e pasaron a outro paso. Entón, ahora lo que se hizo hace 2 días non se puede hacer ahora, porque ahora hace falta no sé qué, no, bueno, non queren, é o mismo. E é verdad que estábamos xa poñendo como o día a día deste concello unha forma de gobernar baixo chantaxe que evidentemente a Unión por Cambre non lle vai a valer. Nós imos a seguir apostando pola nosa emenda, por eso a traballamos e por eso estivemos traballando todo o fin de semana, que por certo, vostedes sabían por onde iban as cousas e si querían ese consenso do que tanto falaban, podíannos haber chamado e intentar chegar a consensos. Porque igual esto ahora é que non se pode, como din vostedes, que a mí me gustaría ter un informe xurídico que diga o que vostede dixo, porque de palabra dixeron moitas cousas, así que aproveito para pedir, por favor, un informe xurídico que avale o que vostede dixo fai un momento aquí en este salón de plenos. E despois, tamén quero dicirlles que igual que propuximos esto, si nos hubiésemos sentado, igual se xurdía o que vostede explicou e podría vir outro proxecto que aínda non está en licitación, que teñen varios, tamén que caducan o 30 de novembro de 2026 e que aínda por moito que se apuren, eu sei que non nos van a facer e que despois trasladarános a un adicional como fixeron en decembro. Entonces, como non entendo o que vale para unhas cousas e non vale para outras e o que se pode xustificar cando interesa xustificar, se ven que se buscan argumentos xurídicos para xustificar o que nos convén e cando non nos convén, pois decimos que non se pode xustificar. Vou a explicar que o noso voto a proposta tal e como está vai a ser en contra. Unión por Cambre non vai a nin admitir a forma que teñen de chantaxear e de chegar a última hora expoñendo dudas xurídicas e dicíndonos e cuidadito con lo que votáis porque se puede perder. Non, nosotros non estamos sometidos a esa presión. Antes o comentaba, creo que foi o voceiro do PSOE. Cando eu estaba aí tamén era eu mellor neses asuntos, en algunhas cousas, pero vostede está errando moitísimo máis, está poñendo o listón bastante alto. O voto de Unión por Cambre... Sí, gracias, señora alcaldesa. O voto de Unión por Cambre será sí á emenda. Seguimos tendo dúbidas do que vostede dixo aí de que sexa tal e como o plantexa e, por suposto, non ao POS. Non porque non estemos de acordo bueno, pues co POS principal, pero sí por ese empecinamento que teñen en meter a calzador un proxecto que fai 5 meses que saben que esta corporación non quere. Moitas gracias. Zapatero. Sí, gracias, alcaldesa. Bueno, le voy a hacer caso a la nota de prensa que ha hecho esta semana y vamos a actuar con responsabilidad. Desde el Grupo Municipal del Partido Socialista hemos aprovechado este receso para asesorarnos y para preguntar sobre la información que nos acabáis de dar. Concuerdo con la portavoz de Unión por Cambre, que yo creo que sí se tenía información de última hora y había una propuesta en la negociación, porque no deja de ser esto una negociación de cómo hay que elaborar un POS, pues por lo menos haber informado sobre esta propuesta y qué es lo que puede pasar, que no se ha hecho. Que no se ha hecho. Entonces hemos tenido pequeños recesos, hemos tenido que preguntar sobre las 7 licitaciones, etcétera, etcétera. Dicho esto, ya lo dije en varias ocasiones, en varios plenos, que bueno, el Partido Socialista, ante todo, ha cogido la vía del tren de ser responsable y que no íbamos a permitir poner en riesgo cualquier financiación, cualquier dinero de otras administraciones públicas y que los vecinos y vecinas de Cambre se quedaran sin disfrutar, sin esas subvenciones, ¿no? Entonces, viendo que puede haber riesgo y según nos dicen que sí que se puede perder el POS, seguimos concordando de que no son las formas, sobre todo a la hora de imponer, de negociar, de consensuar negocios para un POS. Lo puedo decir claramente, estábamos de acuerdo incluso en votar a favor a la enmienda, pero visto el riesgo que hay que se pueda perder este POS, lo que vamos a hacer, por coherencia y por responsabilidad, y después de asesoramiento, vamos a votar en contra de la enmienda, vamos a votar a favor del POS, pero eso sí, usted ha pedido responsabilidad, nosotros estamos actuando con responsabilidad. Entonces aquí en pleno y públicamente, como dijo que El archivo municipal es una obra complementaria, yo lo que le voy a pedir aquí públicamente es que usted se comprometa en junio, cuando haya que elaborar, a poder cambiar ese proyecto que nadie de la corporación de la oposición de 17 y 21 estamos de acuerdo. Muchas gracias. Pido el compromiso directo de la alcaldesa. Muchas gracias. Moitas gracias. Algunha intervención? Sí, dende o Bloque Nacionalista Galego celebrar primeiramente, queremos dicirlo de maneira clara, porque son moito valiente, a decisión da alcaldesa de ceder ese turno de palabra e ter unha relativa laxitude á hora de levar esta sesión. Nós pedimos este turno de palabra porque queremos transmitir unha cuestión que, aínda por riba, pois non é, por así dicirlo, do noso agrado. Cal é o cambio no sentido do noso voto sobre a emenda que trae hoxe aquí Unión por Cambre. Nós queremos dicirlo claramente, nós creemos que hoxe non se xogou limpo, non se xogou neste apartado todo o limpo que se debera cos compañeiros, co grupo municipal de Unión por Cambre. Nós durante este receso, de maneira similar ao que acaba de anunciar o compañeiro do Partido Socialista, pedimos asesoramento nos nosos compañeiros a nivel provincial e tamén cos funcionarios concernidos por esta cuestión e estamos de acordo en que nestas circunstancias esa emenda que traen hoxe os compañeros de Unión por Cambre, pois, ao noso modo de ver, non debe prosperar e queríamos dicilo públicamente de algún xeito antes de cambiar o sentido do noso voto, insistindo en que lle existen razóns a Unión por Cambre e por extensión ao conxunto da corporación a non estar satisfeitos con como se xestionou esta cuestión e a información vinculada a mesma. A partir de aí, e votando en contra desta emenda, nós mantemos o sentido do noso voto á abstención para facilitar na aritmética actual a aprobación dun plan de obras e servicios que ao noso modo de ver non recolle as prioridades na totalidade que de alguna maneira beneficien o conxunto de Cambre. Nós queremos que, non sei, igual a partir de agora, cando o Concello de Cambre alguén dunha parroquia de Andeiro, de Brives ou de Xigrás pida unha acera, unha beirarrúa, haberá que dicirlle, mira, non hai cartos para isto, pero por favor, colla vostede un coche que vaya ao Paseo dos Templarios, que allí lo tenemos aquello que non pase nada, pero está un paseo maravilloso. Claro, é que a política son prioridades, e elixir, e é quedar mal ou o menos mal posible, non estas cousas. A partir de aí, nós tamén facemos recoñecemento público á intervención do compañeiro Manuel de Alternativa dos Vecinos, porque nos parece tremendamente interesante unha cuestión que se apuntou sobre un dos puntos de debate, que estamos falando, e efectivamente todos podemos estar de acordo, na situación insostible, nunca mellor dito, do arquivo na Casa do Concello, pero que resulta que parece que non hai ningún informe que avale que realmente pois, eso é así de insostible, e si non o hai, e nós creemos que debería habelo, porque é moi posible que realmente tal, pois en fin, quizáis é tamén un deber ou unha encomenda que pode sair deste pleno para o goberno municipal, non? Que se vexa si efectivamente hai un problema estructural ou non, ou hai un risco de perigo polo prazamento do arquivo. Sumámonos, lóxicamente, á posición que acaba de a proposta que acaba de realizar o Partido Socialista, que haxa un pronunciamento claro por parte da alcaldesa, da presidenta desta corporación, deste concello, al respecto de que non hai unha vontade real de levar a termo esa instalación dun arquivo na Barcala, e si pois, todas estas condiciones se deran, nos marcharíamos á casa un pouco coa sensación de que fixemos algo bo polos veciños de Cambre na mañá de hoxe. Moitas gracias. Moitas gracias. Algunha intervención? Cando queira. Gracias, brevemente. Nada, tras todo lo expuesto antes del receso y ahora la intervención del compañero del PSOE del bloque, tras haberse asesorado y viendo cuál es la situación en la que nos podemos quedar, no nos queda otra que cambiar el sentido del voto de la enmienda. Nosotros dijimos que íbamos a votar siempre a favor de que salgan los POS. Consideramos mejor que se haga a lo mejor lo de lo del apeadero, perdón, que no lo del archivo, pero creo que tras lo expuesto y el compromiso que esperemos que tenga la alcaldesa, sea un mero trámite y eso después se quite, pero sí que también nos gustaría afear un poco la forma en la que se hizo, ya que si ese joker que había bajo la manga se hubiera sacado hace una hora, nos habríamos evitado una hora de debates, no insultos, pero sí de malestar, de mal cuerpo, de, bueno, y por decirlo de alguna forma, incluso de perder el tiempo, ¿no? Un debate totalmente inútil, ¿no? Gracias. Moitas gracias. Bueno, xa para rematar, e ser breve, puntualizar que esta alcaldía non amenaza. Simplemente recomendan, vostedes son concelleiros e concelleiras competentes, consecuentes e coherentes co sentido do seu voto. En segundo lugar, recalcar que o POS adicional non é vinculante, por iso de aí a nosa postura. En terceiro lugar, dar as gracias ao Partido Socialista por esta valoración, esta reflexión, e, sin dúbida, o meu compromiso público de que, chegado o momento, o arquivo será cambiado por outro proxecto. Porque non olviden que, como ben recordan ustedes, a nosa situación delicada ou minoría, eu o último que busco aquí é o conflito e enfrentamento. Quero recordar que o arquivo veu para poder chegar en tempo, en prazo e en trámite, e non perder esos cartos. Non é vinculante e chegado o momento poderá cambiarse co consenso de todos vostedes. Agradecer moito este voto de confianza e, sin dúbida, manter a miña palabra. Moitas gracias a todos e máis asuntos que tratar. Ai, por favor. Xa, pasamos ás votacións. Vamos a votar a emenda. Votos a favor da emenda? Abstencións? Votos en contra? Bueno, a favor da emenda votan os concelleiros e concelleiras que integran o Grupo Municipal de Tempo de Cambre e o resto dos votan en contra. Consecuentemente, non se aprobou a emenda. Agradecer tamén que faltoume o bloque por esta consideración e este voto de confianza. Gracias. Pasamos ahora á votación da proposta inicial. Votos a favor? Con el cariño no tiene. Votos en contra? Abstencións. Ahora sí. Sí, votaron a favor os concelleiros e concelleiras dos grupos municipais do Partido Popular, PSD, PSOE e Alternativa e a concelleira Loma Escriba. Votaron en contra as concelleiras e concelleiros do Grupo Municipal de Unión por Cambre, se abstiveron as concelleiras e concelleiros do BNG. Por lo tanto, aprobou a proposta. Moitas gracias a todos e a todas. Sen máis asuntos que tratar, damos por finalizada esta sesión. Gracias e bo día.